Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe, venres día 23 de maio, no que llesimos a falar de que haberá hoxe. Hai unha actuación de Richie Casas. Están a tempo a que nos sigan no informativo do mediodía. Tamén lle recordamos que mañán e pasado mañán hai torneo de fútbol base no Concello de Cerceda, nas instalacións deportivas do Roxo, e falaremos tamén de un curso de manipulador de alimentos, o que se poden anotar. E recordamos que mañán sábado tamén hai unha andaina polo tramo do vello camiño de Santiago que atravesa Encrobas. A fin de semana que ven está e se celebra a Poseidón Reis, e falaremos tamén da listaxe provisional de admitidos na guardería e tamén a súa ampliación. Abriuse tamén as axudas a natalidade, falaremos do campamento de verán, que xa está proposto, e da oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda. Por último, falaremos da homenaxe ao cura don Albino Verdía e nos deportes, ademais dese torneo de fútbol base Concello de Cerceda, tamén hai outras competicións que aínda quedan pendentes por celebrar e algunhas que xa se celebraron, algúns partidos que se xogaron na xornada de onte. En canto ao tempo, as previsións para mañán son de novo de tempo anticiclónico, donde haberá máis sol que nubes. Dentro da programación feita polo Concello de Cerceda para o Día das Letras Galegas, que este ano tivo como protagonista dúas mulleres de Cerceda, ademais de outras 6 do resto de Galicia, pois que sepan que vimos falando delo durante os últimos meses, eran Rosa e Adolfina, que dentro do Día das Letras Galegas adicóuselle a elas, xunto con outras mulleres, ese día, o Día das Letras Galegas. E dende o Concello, ademais da placa, do mural, ademais das diferentes actividades programadas, tamén queda pendente para hoxe venres, día 23, ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, a actuación de Richie Casas, que ademais de ser familiar de estas mulleres, tamén, ademais, é músico e autor do libro Foliada na Vila. Co espectáculo 586 cantos, que é unha iniciativa do Museo do Pobo Galego que homenexea todo aquel traballo de campo que fixo Dorothy Subor, desenvolveu xunto co académico Antón Santamarina e que foi a fructificar nun cancioneiro popular galego editado pola Fundación Parrié e que será interpretado, insistimos, por Richie Casas. Hoxe, venres, día 23 ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Agora falámosles do torneo de fútbol base do Concello de Cerceda nas categorías prebenxamín, benxamín, alevín e tamén, en este caso, a categoría cadete. Será o torneo vai a ser xa mañán e pasado mañán, decir que foi presentado xa fai 2 semanas, donde se anunciou que será como novedade 2 días de torneo e como novedade tamén subirá a participación a 52 equipos, todo un récord. Foran 40 o ano pasado, 52 este ano, que conleva mover a preto de 1000 nenos e nenas. Eso directamente xogadores, incluído tamén familiares, amigos que virán a ver estes encontros. Polo tanto, será unha xornada mañán e pasado mañán de moita actividade na instalación deportiva do Roxo. Os encontros comenzarán xa a primeira hora da mañán, ás 10 da mañán, os equipos irán a xantar todos xuntos e despois, pola tarde, retomaránse na xornada do sábado ata as finais, que serán durante toda a tarde, que rematarán sobre as 7:30 e logo o domingo, donde rematarán antes, xa que xogan prebenxamíns e benxamíns o domingo, e as outras categorías disputarán o sábado. Imos a recordar como foi esa rolda de prensa na que se presentaba, se explicaba un pouco por parte do edil de Deportes Óscar Golán, acompañado por o responsable das escolas deportivas municipais Alberto Pallas e o presidente do Atlético cercedense Gabriel Bello. O alcalde de Cerceda, Juan Manuel García, tamén estivo neste acto. Desde o Concello seguimos facendo unha aposta polo deporte,
como vimos vendo. E neste evento non sería menos, evidentemente, a parte de seguir con todo o que estamos facendo nestes anos pasados, pois que no que hai moitos equipos que de feito chaman para vir e que lle gusta vir, no que seguimos, por exemplo, coa comida para xogadores, para adestradores, co tema de poder xogar algún partido en herba natural, que tamén sempre é apetecible, pois queremos este ano tamén remarcar un pouquinho e darlle algunhas melloras dentro das nosas posibilidades para que cada ano todo o que vamos vendo pois intentar un pouco que vaya o que nós queremos que vaya mellor, vamos. Por exemplo, este ano en vez dun día faremos 2, o cal o que facemos é que máis ou menos durante todo o fin de semana pasen 1000 xogadores e xogadoras por as nosas instalacións do Roxo, además de todas as familias, evidentemente, que os acompañan. Tamén aumentamos o tema de categorías para que non haxa ningúns cativos e cativas que se queden sin xogar. Un pouquiño, para resumir un pouquiño en que vai a consistir o torneo a grandes rasgos, pois reitero un pouquiño que as palabras que dixo Óscar, como punto de partida, nós damos un pouquiño de continuidade ao torneo, sobre todo neses elementos máis característicos que se viñan dando nestes anos anteriores, como podía ser o tema das comidas gratuitas para xogadores e adestradores, ou incluso de tocar herba, que non é calquera cousa, tratándose nun campo de tanta calidade como que temos, e incluso tamén en equipos participantes que, de tradición de anos anteriores, que esta xa é a edición 17, hai equipos que veñen participando prácticamente en casi todos as edicións, e tamén damos continuidade. A partir de aí, que tiñamos ganas de refrescar un poquinho o torneo con novas ideas e intentar mellorar en certos aspectos de diferentes características do torneo. E así os maiores elementos que traemos para cambiar pois veñen en 3 líneas, non? O primeiro que contaba Óscar, que ao final damoslle cabida a outras 2 etapas como son cadete infantil, que iso significa tamén que tuvemos que aumentar o torneo a 2 días, vale? A partir de aí tamén melloramos a estructura organizativa en relación, por exemplo, ao que sería a atención a participantes, aos servizos que lle damos, como poden ser, por exemplo, este ano generamos aí unha carpa dun punto de información que centralizamos todo o que sería calquer dúbida, empezando pola recepción de equipos e o check-in de equipos, calquer dúbida que podan ter durante o torneo, tanto participantes como familias como público, pois estaría localizado nunha carpa que ubicamos xusto na entrada de campo principal. A parte de eso, por exemplo, tamén metemos un guardarropas que ao final é importante para nós pola experiencia que temos noutros torneos de que ter un guardarropas custodiado onde todos os equipos poidan guardar as súas cousas con xente sempre ali, sin que haxa libre acceso, por exemplo, unha persoa de atención a árbitros e outras cousas que tampouco se trata de espallarme moito máis en iso. E por último, que é máis importante, sí que lle demos unha volta ao que sería o plan competicional. Aí, na fase final, generamos unha fase ouro e fase prata con un espírito buscando, sobre todo, pois que todos os equipos que participen, pois que estén sempre enganchados á competición. Ao final, buscamos un estímulo tamén por experiencias previas, queríamos dar esa calidade de equipos que chegan a un torneo, e ao mellor desde primeira hora da mañán, pois se os resultados non llevan ben, pois están fora, por decirlo de alguma maneira. Así, damos a posibilidade a todos os equipos de que se reenganche, de que vayan de menos a máis, de que sempre haxa un ambiente entre familias e público que sempre estén activados porque sempre hai algo en xogo. Consiste un pouquiño que despois da fase de liguillas todos os equipos pasan a unha fase ouro a fase plata según o seu posto na clasificación desa liguilla e teñan a partir de aí pois as típicas fase final de cuarto de final, semifinal e final, pero nesas 2 liñas, fase ouro e fase plata. Os primeiros equipos mellor clasificados van a fase ouro e os últimos clasificados ou os peor clasificados, mellor dito, pois teñen unha segunda oportunidade nunha fase plata, vale?
esa é a modificación principal que temos no torneo, que, bueno, seguindo, repetindo un pouquinho o que decía, pois, buscando ese espírito competitivo, generar máis ilusión no torneo, bueno, ter enganchado durante todo o torneo a todos os participantes. Pois ben, cambiamos de tema, agora falamosles dos campamentos de verán, porque o Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos e nenas escolarizados ata os 14 anos. Se ofertan varias quendas, do 23 de xuño ao 4 de xullo a primeira quenda, haberá outra do 7 de xullo ao 18 de xullo, outra do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha última quenda do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario será pola mañán de 9 a 2 de luns a venres, pero existe tamén a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde se hai suficiente demanda. O precio por quenda será de 50 euros e de 70 euros dependendo do horario, é dicir, sería 70 euros no horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarán 30 euros. En canto ás actividades a realizar, pois como ven sendo tradicional, farán xogos de todo tipo, incluso deportivos, actividades ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, cociña e terán merenda a media mañán. En Cerceda se celebra no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal e na Silva no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O plazo para inscribirse aínda abre o próximo luns 2 de xuño, ata o 16 de xuño estará aberto no rexistro do Concello. De todos os xeitos, é importante que sepan que vai haber estes campamentos de verán para que fagan xa vostedes as súas previsións. Mañán sábado hai outra cita polo Lago das Encrobas, ou mellor dito, pola parroquia de Encrobas. Falamos de unha andaina que organiza a Asociación de Veciños e Veciñas Encrobas Viva, que organiza mañán sábado, día 25, unha andaina aberta a todo público co obxectivo de poñer en valor o bello camiño de Santiago, o seu paso pola parroquia de Encrobas, en Cerceda. Decir que a actividade dá comenzo ás 10:30 da mañán dende a igrexa de Sumio, en Carral, e rematará no lugar do Vidual en Encrobas tras un percorrido aproximado de 8 kilómetros. Decirlle que esta iniciativa conta coa colaboración do Concello de Cerceda e se marca no proceso de recuperación e difusión do bello camiño de Santiago, unha ruta baseada en trazados históricos documentados na cartografía antigua e tamén o seu paso por Encrobas en concreto, un itinerario que destaca polo seu notable valor patrimonial e paisaxístico, ofrecendo unha experiencia enriquecedora, tanto dende o punto de vista cultural como ambiental. Recoméndase ás persoas participantes o uso de calzado axeitado, así como levar auga e froita para o traxecto. A Asociación de Veciños e Veciñas Encrobas Viva anima a calquera persoa interesada a participar nesta actividade para facer unha actividade, evidentemente, para facer exercicio, pero tamén concebida como un espacio de encontro, descubrimento e posta en valor do territorio. A fin de semana que ven, o día 31, sábado, se celebra en Cerceda outra actividade multitudinaria. En este caso falamos da Poseidon Race, que de novo este ano, ou incluso un pouco máis, chega aos 1000 participantes. O domingo, ou mellor dito, o luns 31 de maio, terá lugar a edición número 4 da Poseidon Race con uns 1000 deportistas aproximadamente. Xa como novedade este ano, ás 11:30 da mañán organizan o primeiro Cross Poseidon Race, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do parque acuático, donde o 100% do recadado será para doar á Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña. O precio de inscripción é de 10 euros. A Poseidon Race xa é considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa na categoría élite. Decir que comenzará sobre as 2-3 da tarde o que a categoría elite e así irían sucesivamente ata chegar á categoría xa popular. En calquera caso, a cita xa está aí e volvemos a ter unhas 1000 deportistas en Cerceda, insistimos, o domingo 31. Lembrando ademais que estarán os campeóns de España, campeóns de Europa e ademais entre eses 1000 haberá tamén atletas e deportistas de fora de Europa.
Cambiamos de tema, recordámosles que se publicou esta semana a listaxe provisional de admitidos na guardería e tamén falaremos da ampliación da mesma. Está en exposición esta listaxe provisional de admitidos na escola infantil por se alguén quere facer algunha reclamación e decirlles que na idade de 0 a 1 anos hai 4 admitidos e non hai listaxe de espera. Na idade de 1 a 2 anos hai 15 admitidos e 8 en lista de espera, mentras que en idade de 2 a 3 anos hai 25 admitidos e 10 en listaxe de espera. Precisamente para reducir ou eliminar esa listaxe de espera, o Concello de Cerceda axudicou os traballos de ampliación das instalacións da Escola Infantil Os Pillabáns, un proxecto que conta con un presuposto de 151.000 euros e se executará nunha nova aula que se conectará coa construción xa existente a través do comedor. En total serán uns 70 metros cadrados, os que se engadirán reorganizando os espacios para favorecer un óptimo desenrolo das actividades. A empresa adxudicataria é Obras e Viais de Galicia SL, con base no Parque Empresarial de Sigüeiro. Ademais, se mellorará o aillamento térmico e a defensa contra as humedades e se instalará unha nova rede de pluviales, así como tamén se contempla a mellora na iluminación interior e exterior. Tamén esta semana se convocaban as axudas á natalidade. Axudas ao fomento da natalidade e asentamento poboacional do Concello de Cerceda para esta anualidade 2025. Ten como obxectivo establecer as bases reguladoras polas que se rexe as axudas económicas a familias do Concello de Cerceda co obxecto de impulsar estrategias para fixar e fomentar o aumento de poboación. As axudas que se otorgan son de subvención directa de 300 euros por neno nacido ou ben por acollemento ou tamén ben por adopción ao longo deste ano. En concreto, poden solicitar as axudas aqueles nacidos, adoptados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Decir que o plazo de solicitude rematará o 30 de novembro deste ano e as axudas é un pago único de 300 euros. Decir tamén que esta axuda é compatible con calquera outra establecida polas diferentes administracións públicas. O Concello de Cerceda, xunto coa Cámara de Comercio da Coruña, organiza un curso de manipulador de alimentos ca obtención do carné oficial. O mismo día, dirixido tamén a persoas en paro que residan no Concello de Cerceda ou para autónomos ou traballadoras en empresas locais. Será o venres día 6 de xuño ás 9:30 e ata as 2:30 no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. É gratuito, pero as plazas son limitadas. Hai que inscribirse previamente. Poden chamar ao 881-981-553 ou a dirección do correo electrónico viecerceda@gmail.com. E tamén lle recordamos unha vez máis que o Concello de Cerceda dispón de unha oficina para acadar o número, a clave PIN, o rexistro clave, xa que é importante para relacionarse electrónicamente coas administracións. Se trata de obtención de identificación clave, clave PIN, clave móvil ou clave permanente, e de xeito presencial no Concello de Cerceda sin ter que desplazarse a outros lugares. Achegándose ao Concello e identificándose co un DNI e co un número de teléfono, conseguirán a través dun empregado público a obtención desta clave PIN. Clave PIN permanente, clave PIN móvil, importante para relacionarse cas administracións públicas de xeito telemático. Tamén lle recordamos que o sábado día 31, o sábado a próxima fin de semana, un grupo de veciños de entre Cerceda e Ordes organiza unha homenaxe ao cura de Queixas de Cerceda de Encrobas de Meirama de Leste e Mercurín, a don Albino Verdía, que xa leva pola zona prácticamente 40 anos. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da igrexa. Para o xantar, que é a base de entrantes, pulpo, carne e postre, e tamén incluye o agasallo, o precio de 40 euros, e para nenos e nenas de 20 euros. Logo pola tarde, a partir das 4:30, actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda.
Xa nos deportes falamos de competicións que algunhas xa se celebraron, outras serán esta fin de semana. Ademais dese torneo de fútbol, o equipo xuvenil do Atlético Cercedense xogaba onte, adiantando o seu encontro, xogaba onte no Roxo a segunda eliminatoria da Copa e vencía Atlético Cercedense 4, Sporting Burgo 3. O primeiro gol foi en propia porta e despois o resto acadarono Samuel, Pablo e Cristian. Houbo alternancia no marcador e ao final houbo que remontar, xa que o Sporting Burgo chegou a poñerse 2-3 e nos últimos 10 minutos o Atlético Cercedense daba a volta ao marcador e se clasificaba para a seguinte tanda da Copa da Coruña. En canto aos cadetes, tamén na Copa xogan hoxe ás 6:30 da tarde, Atlético Cercedense Visantoña hoxe ás 6:30 no Roxo. Os infantis na Copa xa xogaron antonte, quedaron eliminados na casa contra o Vitoria B, e os alevins xogaron onte pola tarde e perdían na casa. Atlético Cercedense Alevín 1, Pastoriza 2, xogado onte no Roxo. O resto de competicións, Benxamín e Prebenxamín remataran a Liga e o equipo femenino de fútbol 7 pasa o seu partido ao martes que ven, día 27, Eirís B Atlético Cercedense, martes 27 ás 9:30 da noite en Eirís, un equipo femenino que encabeza a clasificación no seu grupo nesta Copa e que non coñece a derrota, 3 vitorias, 2 empates. Os equipos de veteranos tamén remataron a competición a esperas da Copa. Mañán sábado mantense a influencia anticiclónica sobre Galicia, polo que se agarda unha xornada de ceus despexados ou con nubes altas que non impedirán o paso do sol. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios significativos, mentras que as máximas ascenderán lixeiramente. O vento soprará frouxo de compoñente norte, con intervalos de moderados no litoral atlántico. Con tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. O luns voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.